Bos días. Estamos esta terceira xornada dunha ponencia sobre as bases neurolóxicas da violencia. A vida desenvólvese nun espacio psíquico, nun espacio relacional, e o humano nace no modo como dito espacio psíquico é vivido. Cada pobo, cada cultura, cada familia, cada espacio social van configurando diferentes espacios. E a violencia é un xeito de vivir ese espacio, onde existe alguén que exixe dos demais obediencia e sometimento. Para entender a dinámica da violencia, hai, polo tanto, que observar ese espacio no que cada persoa se desenvolve, porque a violencia é un fenómeno humano e tamén é, polo tanto, un fenómeno biolóxico. Quería preguntarse se é posible reflexionar sobre a violencia dentro dunha sociedade violenta. O que está a acontecer estes días contesta que sí. Si contestado afirmativamente esta cuestión, xorden outras como seguintes: cales son as raíces da violencia? Abonda con analizar o factor cultural, o factor familiar, social, moral, os medias, a propia comunidade, ou hai que pôr o acento tamén nun factor xenético, no plano interior do ser humano, é dicir, no cerebro e nas súas bases biolóxicas? En que medida é a violencia condición de garantía da supervivencia da especie? Son patolóxicas as formas de agresividade que non teñen esta finalidade? Foron sempre violentos os humanos? A antropoloxía dinos que hai povos pacíficos e povos belicosos. Sendo isto así, como acontece a interacción do xenético e do social en orde xa a violencia, xa a tolerancia? Son as experiencias violentas resultados de cambio na neurobioloxía do cerebro, e estes, á súa vez, son efecto de cambios externos ou de cambios internos no organismo? En estas e moitas outras cuestións están a pedir resposta. Non é pretensión respostalas nin nesta semana, nin tampouco na conferencia inmediata, pero, bueno, algo, sen dúbida, podremos aprender de quen co seu labor cotián contribúe a que sexa verdade un dos tópicos máis recorridos en círculos científicos, como é o de definir o século XXI como o século do cerebro. Agárdase, confíase en que o estudio da súa natureza e funcionamento debe aportar datos fundamentais para a comprensión non só do comportamento humano, neste senso que se fala das bases neurobiolóxicas da conducta, senón tamén dos fenómenos chamados de conciencia. Se buscan bases neurolóxicas para dar conta de cuestións que hasta ahora máis ben permanecían dentro do campo de estudio de outras, como a psicología, as ciencias sociais, a economía, a política. É o momento das neurociencias. Pois ben, esta é precisamente a dirección na que vai o traballo tanto na súa faciana de docente como de investigador do ponente que hoxe nos acompaña aquí, que é o doctor Héctor Caruncho Michiñén. Como docente, Héctor Caruncho é profesor titular de Biología Molecular na Universidade de Santiago e profesor adxunto de Biología Molecular en Psiquiatría na Universidade de Illinois en Chicago. Recentemente exerceu como profesor convidado na Universidade de Viena, Milán e Barcelona. É ademais secretario da Facultade de Bioloxía e responsable de convenios de investigación da Universidade de Santiago cos Institutos de Psiquiatría de Maryland e Chicago. Responsable científico das áreas médico-biolóxicas de REAID. Da Universidade de Santiago e membro da Comisión de Posgrau Interuniversitario de Neurociencias de Galicia e codirector do Grupo de Investigación de Bioloxía de Membranas en Farmacoloxía Aplicada. Quixera resaltar moi particularmente o seu labor como membro destacado da dinámica investigación que está a realizarse en Galicia e de xeito moi especial polo grupo ao que el pertence, un equipo novo, que sabes o mellor dos que traballan nesta terra, xa con brillantes resultados, con xeral recoñecimento. Nós sabemos algo desto porque unha compañeira del xa estivo neste foro fai agora un ano. As liñas de investigación do profesor Caruncho poderían ser agrupadas en catro apartados. Un, estudio dos mecanismos de plasticidade neuronal e dos seus efectos en doenzas mentais. Dous, estudio dos circuitos neurais en esquizofrenia. Tres, bases moleculares ás doenzas mentais. E catro, farmacoxenómica da esquizofrenia. Todas estas liñas de investigación teñen un vencello e unha filosofía que os une, como é o interese orientado ao estudio da interacción de factores xenéticos, epixenéticos e ambientais en doenzas mentais, principalmente esquizofrenia, co fin de desenvolver mellores métodos diagnósticos, terapéuticos e, no seu caso, preventivos para o tratamento destas doenzas. Nos últimos 18 anos, Héctor Caruncho ten publicados perto de 60 artigos en medios especializados, preferentemente nos Estados Unidos de América do Norte. Compre destacar que entre as súas revistas nas que aparecen os seus traballos está a revista Proceedings de Estados Unidos, unha revista con un índice de impacto maior de 10, na que publicou seis artigos. No dossier entregado a ustedes poden ver algúns deles, non? E o conxunto das súas publicacións científicas poden encadrarse en catro apartados, como serían un estudio sobre aspectos neuroanatómicos e neuroquímicos do cerebro dos peixes, aspectos estruturais e farmacolóxicos de receptores tipo A de GABA, así como estudio das bases moleculares de tolerancia a benzodiazepinas, alteracións en sistemas de neurotransmisión GABAérxicos en modelos animais de doenzas neurodegenerativas motoras e alteracións moleculares e plasticidade neural en esquizofrenia. Entre as últimas contribucións do Dr. Caruncho convén salientar a demostración das alteracións en niveis de expresión da proteína reelina en esquizofrenia e como esta alteración se correlaciona con un déficit en plasticidade neural. Ben, ustedes veñan escoitalo a él, así que agradecemoslle o seu convite e felicitámonos de contar coa súa presencia. Muchas gracias. Muchas gracias por la presentación, muchas gracias por la invitación. En realidad, el aula Castelao y la Semana de Filosofía son viejos conocidos para mí. Mi hermana, profesora de ética en la Universidad de Vigo, en este campus, en Pontevedra, es miembro del aula Castelao y ha participado en la Semana de Filosofía durante muchos años, lo cual hace que yo la conociera de hace tiempo. Tiene un enorme mérito lo que se ha hecho y lo que se está haciendo aquí, que se vaya, creo que ya en la 23.ª edición. Cuando me comentaron de que este año se iba a hablar de filosofía y violencia, se me pidieron que, si fuese posible, viniese a hablar aquí, pues por supuesto que sí. Y voy a hablar de lo que conozco, que es la neurobiología de la violencia en el caso, las bases biológicas, lo cual no quiere decir bases genéticas, lo dejaremos muy claro durante la conferencia, de la violencia. Y para subrayar la importancia de este campo, yo he traído, luego si alguien quiere copiarlo, pues puede hacerlo, un artículo que acaba de salir en Nature, es una de las revistas científicas más conocidas, en este caso es unas revisiones de Nature, con el título de Neurociencias y la determinación legal de la responsabilidad criminal. Si eso es posible o no es posible. En realidad, les leo el primer párrafo y luego ya comienzo. Es que lo leí esta mañana y es algo muy curioso. Es del mes de abril, o sea, de ahora. Entonces, comienza diciendo: cuando el psiquiatra forense de la corona del Reino Unido, en el juicio de Dennis Nilsen, un asesino en serie de hombres homosexuales, el cual solicitaba que se tuviese en cuenta una responsabilidad disminuida por sus actos, pois se le preguntó qué evidencias había de que el defendido tuviese una mente normal. Él respondió que simplemente podíamos decir que en términos estadísticos podía considerarse normal. Otro experto, un psicoanalista, dijo que por supuesto que era normal y describió la normalidad en todo detalle. Un tercero respondió: "Bueno, depende de lo que usted quiera decir por anormal". Mientras que la mayoría de los que estaban en el juicio, viendo lo que había cometido esta persona, decían: "No solo se puede decir que estadísticamente es anormal, sino que patológicamente debe serlo". Esto es de hace un año, hace dos. La cuestión, o sobre esto es sobre lo que vamos a hablar. ¿Existe una base biológica de la violencia? Punto uno. Y luego, ¿existe una predisponibilidad biológica a la violencia? Punto dos. Hay muchas cosas que quedarán en el tintero, porque no vamos a hablar de violencia sobre uno mismo, conductas suicidas, que en su caso pues lleven al suicidio, pero si quieren después, en el debate, en los comentarios, cualquier cosa que surja, que ustedes quieran, pues podemos hablar de ello. Entonces, el artículo está en inglés, pero bueno, cualquier persona que quiera luego fotocopiarlo, pues lo tenemos aquí y yo más que encantado. Y dicho esto, como yo soy peripatético, ya paso a elevarme al estrado y vamos a comenzar con la charla. Bueno, los puentes son los de aquí, espero que los hayan reconocido. Mira, comenzamos con un aforismo que suena mucho mejor en inglés que en castellano gallego, por eso lo he traído en inglés, pero en el cual radican muchas de las cosas que estamos comentando aquí. Simplemente es la genética o la naturaleza biológica o es el ambiente. ¿Es uno o es el otro? En este caso relacionado con los comportamientos violentos. Esto surgió a mitad de los 70, sobre todo, con la publicación de un libro por un entomólogo de la Universidad de Harvard, Edward Wilson. El libro se tituló Sociobiología y en el cual Wilson utilizaba modelos de genética de poblaciones que habían sido publicados anteriormente por genetistas británicos a mitad de los años 60, que intentaban predecir desde una base biológica el comportamiento de animales sociales. Él, como entomólogo, estaba estudiando sobre todo insectos sociales, las hormigas en concreto. Y sus estudios lo que propusieron fue que sí había una base biológica en términos genéticos que se correlacionase con el comportamiento social de estos animales. Hasta ahí ningún problema. Y el libro, que debe tener unas 500 páginas, pues sobre 450 van de eso. Pero el último capítulo del libro fue: ¿se puede aplicar esto mismo al comportamiento social de la especie humana?